coxo. É verdade que che conto, non podía nen andar. A Lucía do pé dereito trouxeron unha cama ao xantar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Pois aquí ven que chegaches e non me deixas traballar. Son terapeuta ocupacional e non sabes nin pa que val. Eu non sei pra que val, pero fixo que o faz mal. Cando paso polo teu despacho, estás sempre a enredar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Non estou a enredar, estou a buscar anjeira, pero ti cholomicando non fas unha merda. Eu non me quiso por vicio, gustaríame navegar. Teño mono de ordenador e aquí non podo trebellar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xa vin que fixeches unha páxina que se chama Conxugando e agora vai máis dun mes que está o Facebook esperando. Ai, Susiño, que exigente, aínda me vas a estresar. Vin aquí recuperar e ti veña a mandar. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Se te queres relaxar, fecha os ollos e verás. Escoita a José María, dá justo ouvilo soprar. Gente de Conxo! Carallo, que ben toca, pero son máis de reggaetón. Miami me lo confirmó, Puerto Rico me lo regaló. Ai, miña neciña do ceo, este rapaz toleo. Vamos de aquí, José María, que o do pé aquí ya feto.